O cambio de goberno anunciado polo señor Núñez Feijóo, desde o punto de vista das persoas, non ten ninguna relevancia. En calquer caso, van a executar a política deste goberno galego equivocada e fracasada, unha política que, por certo, hoxe se revela, conocendo as cifras do paro no noso país, que esa política pois nos conduce a un auténtico desastre como país e como sociedade, non? Pero en calquer caso, o señor Núñez Feijóo fai cambios no gabinete que, en primeiro lugar, o que expresan é unha mímese respecto á estrutura gubernamental central, no caso concreto do noso país, pois non atendendo a nosa realidade, non? Fusionar agricultura e pesca sin ter en conta que son dous sectores económicos estratégicos no noso país, ou liquidar o Departamento de Cultura como si non estivesen as súas tarefas principais do goberno galego por promover a cultura galega, pois xa digo, expresan mímese respecto ao goberno central e, dende logo, poñen en evidencia que o señor Núñez Feijóo renuncia a calquer perfil propio, a calquer grau de autonomía, e quere mandar unha mensaxe política ao conxunto dos cidadanos que aquel non deixa de ser, o goberno galego non deixa de ser, a delegación do goberno central no noso país. Polo tanto, para nós é unha mala decisión política, e non traerá, desde logo, ninguna consecuencia boa para o desenvolvemento económico e cultural de Galiza, non?